O Grupo Municipal Socialista incidiu en que os servizos das 8 concesións que se están a prestar se ofertan en precario, co custe para o horario público que iso supón, e que iso responde a unha deixadez por parte do goberno local. Se xa temos todas en precario, a nos preocupanos especialmente, porque ademais é un tema no que non ten unha especial sensibilidade o grupo de goberno, o tema do servizo de axuda a domicilio. Xa se atopa en prórroga e en novembro, no mes de novembro, entrará en precario. E a nós preocúpanos que, como outros moitos temas, amanezca unha mañá e o alcalde de Ourense diga que se ocupe a Xunta de Galiza. E ata que non cheguen a un acordo de quen ten a competencia neste servizo, todas as persoas que dependen do servizo de axuda no fogar queden sen el. Os socialistas engadiron que ter as concesións en precario tamén supón que o non estar avaladas por un contrato. As empresas reclamen que se pague o custe do servizo conforme o prezo que eles estipulan como de mercado e que se produzan situacións como a desta semana con respecto ao ditamen do Consello Consultivo. Estamos nun contexto extraordinariamente grave, onde o Concello está a pagar máis do que ten que pagar, onde se está incumplindo a lei de contratos do Estado. Por lo tanto, nós entendemos que xa é hora de que a Xunta de Galicia interveña. Pero interveña, repito, non só para dar explicacións despois das pertinentes investigacións que faga, sino para restablecer a legalidade no Concello de Ourense. Así as cousas, lembraron que xusto antes de ser alcalde no ano 2018, o propio Gonzalo Pérez Jácome puña o grito no ceo con respecto ao rexedor naquel momento, porque era absolutamente incapaz de licitar esas concesións.